O presidente da Xunta celebra a sentenza do Tribunal Supremo que avala a continuidade de Ence en Lourizán. Alfonso Rueda estivo precisamente hoxe en Pontevedra. Ali reclamou paz e tranquilidade para os traballadores e instou o Concello pontevedrés a cesar no que considera un acoso. Os colectivos ecoloxistas e o Concello seguen lamentando a decisión do Supremo. Que tal, saudos? O vicepresidente da Deputación de Pontevedra e concelleiro do BNG na cidade, César Mosquera, cualificou hoxe a sentenza de terrorífica e dixo que supón un trato de favor á pasteira. De contado, imos con todo o que deu de sí esa sentenza sobre Ence. Antes, imos avanzando outras novas en titulares. A Xunta vai aumentar as zonas de extracción de mexilla ante a escaseza de semente. Vaise ampliar en máis de 130 kilómetros. O director xeral de Pesca informou representantes do sector desta medida enmarcada dentro dun plan a longo prazo para incrementar a produción de cría de mexillón. O sector, pola súa banda, considera esta medida insuficiente. Hai esperanza para a veciñanza de Barro afectada pola orde de desafiuzamento tras a reunión coa Sareb. Segundo explican os veciños, o banco está disposto a negociar o prezo das vivendas para unha posible venda. Os afectados polo de agora non se fían, xa que advirten que esas promesas, se non están escritas, non valen nada. O Concello de Boiro disporá de 111.000 euros no marco do POS social da Deputación da Coruña. O Executivo local propón destinar boa parte dos fondos a paliar os efectos da suba dos carburantes e o reforzo das axudas ás familias vulnerables. O programa A Administración Preto de Ti do Goberno Central chegou hoxe ao Concello de Meis. 25 veciños participaron nunha xornada na que coñeceron como realizar trámites en liña coa Administración sen necesidade de desplazarse. Este programa busca axudar as persoas. O Entroido pontevedrés volve con toda a súa forza. A deste ano é a primeira edición sen restriccións, así que a programación chegará a prácticamente todas as rúas, prazas e locais de ocio da cidade. O inicio das festas será o 17 de febreiro, co concurso de murgas e o enterro do Rabachol como algúns dos grandes atractivos destas festas. Dentro duns minutos facemos un repaso pola programación do Entroido na cidade de Pontevedra. E hoxe no tempo da entrevista estará aquí connosco no plató das novas Luís Arosa e o novo candidato do PSDG á alcaldía da Illa de Arousa. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A sentenza do Tribunal Supremo avalando a continuidade de Ence en Lourizán copou a actualidade hoxe en Pontevedra. Pola cidade pasou o presidente da Xunta. Alfonso Rueda celebrou a decisión, reclamou paz e tranquilidade para os traballadores e instou o Concello pontevedrés a cesar no que considera un acoso. A sentenza do Tribunal Supremo sobre Ence é boa nova para os seus traballadores, pero tamén para Pontevedra. Así o considera o presidente da Xunta de Galicia. Moitos anos en moitísima incertidume, moitos anos que agora vendo o pronunciamento claro, creo, por lo que vamos coñecendo do Tribunal Supremo, pois non tiñan por que ter pasado por esta situación. Alfonso Rueda agarda que o pronunciamento do Tribunal Supremo avalando a prórroga garanta agora o futuro do seu persoal. Ademais, o presidente autonómico pide ao Concello de Pontevedra que non continúe a batalla contra a pasteira. E pediremos ás outras administracións que, por suposto, se teñen pensado facer algún tipo de acoso, que non o fagan, se pronunciaron os xuíces. Esta xente vive en Pontevedra, crea riqueza en Pontevedra, fai gasto en Pontevedra e supoño que terá dereito, despois destes anos, insisto, un pouco de tranquilidade e de paz, con independencia do que queira facer o Concello, pero creo que despois do de onte, debería entender que as cousas teñen un principio e un fin. En canto ao Partido Socialista, Rueda agradeceu o que considera un cambio de postura. Por menos é de agradecer, ¿no? Respetar a sentencia e mirar cara adiante. Eso quere decir que entón entenden que ten que cesar efectivamente esa posta en dúbida constante que condicionaba tanto o futuro destes empregos. Por tanto, o Partido Socialista espero que o faga tamén aquí en Pontevedra. O presidente da Xunta tamén se referiu ao futuro de Ence e da súa relación coa cidade. Asegurou que agora reclamarán a pasteira que retome os compromisos suspendidos, entre eles o plan social. Ten que entregar a todas esas entidades, asociacións deportivas, clubes que o estaban recibindo
que estaba suspendido hasta que se coñecera a sentencia, os compromisos tamén coa Xunta de Galicia e, en definitiva, seguir actuando para que ese compromiso medioambiental que ten e que estaba cumprindo, que o siga cumprindo ata o final. Esta mañá os líderes populares dos concellos de Pontevedra, Poio e Marín pronunciáronse no mesmo sentido que o seu presidente. Os voceiros Rafa Domínguez e Ángel Moldes e a alcaldesa María Ramallo creen que a continuidade de ENCE garante o emprego e o crecemento. El sufrimiento que ha generado Lores a tantas y tantas familias, desde luego yo no puedo decir que sea legítimo. ¿Cuántas multinacionales van a querer instalarse en Pontevedra cuando hay un alcalde que se dedica solo a hostigar a empresas y a familias? Ninguna. Por lo tanto, el daño que Lores ha generado a familias y al empleo y a las oportunidades y a la industria de nuestra ciudad es apoteósico. Hai unha sentencia, poñámonos a traballar, hai que exixir a ENCE todo o que sexa e máis para cumplir todos os parámetros e todo o que sea necesario, pero ao mesmo tempo hai que mirar hacia o futuro. Es que hay que gestionar la realidad y no seguir empeñados en continuar una huida hacia adelante en propósitos que sabemos que no van a ser reales ni eficaces, sino que van a generar otra madeja donde sigan efectivamente liando esta cuestión y desatendiendo el foco principal. Hoxe foi o vicepresidente da Deputación de Pontevedra e concelleiro do BNG na cidade quen puxo voz á fronte nacionalista. Para César Mosquera, a sentenza é terrorífica e cree que supón un trato de favor á pasteira. Lamenta este paso atrás, pero advirte de que seguirá na loita contra ENCE. Parece unha sentencia terrorífica. Tafisa que tía parcialmente en costas, el Nosa, Malvar, etc. Se marcharon, por decir aquí iso do 2018, marcháronse. Vale. Os paisanos que teñen a súa casiña, verdad? Pois neses núcleos que parece que son non se queren recoñecer e problemas, aí o Supremo é duro, contundente. O que non ten padriño non se bautiza. E se aplica a legislación con todo o seu rigor. Pero que ten padriño, de verdad. Onde parece que hai posturas diferentes en o seo do Partido Socialista, mentres que o secretario xeral do PSDG, Valentín González, e o voceiro local, Iván Puentes, facían un chamamento a acatar a sentenza e mirar cara ao futuro. Hoxe, Carmela Silva reafirmouse en que ENCE debería estar fora da ría. A presidenta do PSDG e da Deputación de Pontevedra amosouse sorprendida pola decisión do Tribunal Supremo. E que hai que ter unha posición clara. A miña sempre foi que ENCE non debería estar na ría de Pontevedra e que tiñamos que recuperar a ría de Pontevedra e esa sigue sendo e seguirá sendo a miña posición. Temos que decidir que política industrial queremos. Si queremos unha política industrial depredadora do medio ambiente ou queremos unha política industrial moderna, avanzada, respetuosa co entorno. Non temos absolutamente ningún pronunciamento porque a sentencia aínda non é coñecida. En todo caso, a Administración Xeral do Estado está para acatar as sentencias. Igual que se acataron as sentencias da Audiencia Nacional, acataránse, como non pode ser de outra maneira, a sentencia que pronunciou o Tribunal Supremo. En oído sindical, hoxe tamén foi xornada de celebración para a Comisión Obreiras, plataforma maioritaria nos comités de empresa de ENCE. A decisión do Supremo remata coa incerteza. Os seus dirixentes aseguran que reclamarán á pasteira máis investimentos para Lourizán, incluso que se traslade á factoría pontevedresa o proxecto pensado para as pontes dunha fábrica de papel tisú. Tamén se referiron á posición do Concello de Pontevedra. Creen que a sentenza é un fracaso persoal de Lores e do BNG. Un día importante para esta cidade e evidentemente para os traballadores e traballadoras de ENCE. Deste xeito definiron dende Comisións Obreiras a xornada de onte cando se coñeceu a sentenza do Tribunal Supremo que valida a continuidade de ENCE en Lourizán. Con eses milleiros de compañeiros e compañeiras que dunha vez por todas van a saber o que van a poder facer coa súa vida, van a poder adoptar decisións ao respecto do seu proxecto de vida. Dende o sindicato aseguran que a súa prioridade foi sempre a defensa dos postos de traballo e atribúen a mobilización do persoal este éxito nos tribunais. Viva a loita da clase obreira. Nos pensamos que a sentencia
do Tribunal Supremo de onte ten moitísimo que ver precisamente con todo o percorrido de movilización e de loita por parte dos traballadores afectados, por parte de empresas auxiliares. Pedrosa tamén se referiu ao Concello de Pontevedra, criticou a intención do alcalde de seguir recorrendo a sentenza. Sin siquiera coñecer cal é a argumentación da sentencia, xa se anuncia que se vai a seguir nesa loita cerril para cargarse a ENCE. Pois claro, iso se fai con diñeiro de toda a ciudadanía. Isto non é un fracaso do Estado de Dereito, como dixo Lores. Non, todo o contrario. É dicir, isto é un fracaso personal de Lores e do BNG. De cara ao futuro, Comisión Obreiras asegurou que a intención é exixir a ENCE que reforce a súa aposta por Lourizán. Reclaman un plan estratégico de investimentos e un maior control das condicións dos traballadores das empresas auxiliares. Tamén reclaman para Pontevedra o proxecto que a Pasteira anunciou para as Pontes. A partires de que ENCE vai a continuar en Lourizán, creo que ENCE deberá estar obligada a cumprir unha reivindicación histórica, aquilo de que había que completar o ciclo productivo en Pontevedra. Para completar o ciclo productivo en Pontevedra, a fábrica de papel tisú pensamos que deberá de pensarse na posibilidade de que se instale na comarca de Pontevedra. Pedrosa criticou ademais a actitude de outros sindicatos que asegurou antepuxeron outros intereses aos dos traballadores. A Xunta ampliará as zonas de extracción de mexilla ante a escaseza de semente. O director xeral de Pesca informou aos representantes do sector desta medida enmarcada dentro dun plan a longo prazo para incrementar a produción de cría de mexillón. O director xeral de Pesca trasladou aos representantes das principais asociacións de produtores de mexillón de Galicia a decisión da Xunta de ampliar en máis de 130 kilómetros a superficie autorizada para a extracción de mexilla no litoral galego. Mar habilitará estas zonas de xeito inminente tanto en espazos portuarios como nunha serie de áreas autorizadas en Aguiño, Baiona, Bueu, Cangas e O Grove. Temos a disposición de 130 kilómetros de áreas potenciales para a extracción de mexilla cunha apertura que se debe producir de forma inmediata e que prevé a disposición de 12 novos kilómetros na provincia de Pontevedra, sobre todo, donde alcanzaríamos prácticamente o 30% das zonas que antes estaban dispostas para a extracción exclusiva do percebe e, por outro lado, 120 kilómetros en áreas portuarias, donde temos constancia tamén de que existe importantes bancos naturais de mexilla. Esta medida forma parte dun plan a longo prazo que contempla 12 actuacións encamiñadas a paliar a escaseza de semente de mexillón. Está dotado con 2 millóns de euros e implicará unha decena de investigacións sobre o cultivo e fixación da mexilla en batea, así como a súa produción en criadeiros. Temos que ter claro como lle poden afectar os cambios nos propios sistemas de cultivo, nas propias extracción do recurso e, por outro lado, saber tamén que lle pode estar afectando a fixación da propia mexilla. A maiores, é certo que temos que seguir tamén dunha forma máis intensa como está sendo a campaña e como está sendo a fixación de mexilla nos bancos naturais e tamén traballar en liñas que permitan dispoñer de maior volumen de mexilla que non só seña dos bancos naturais. Estou falando de dispoñer dunha flexibilidade na disposición das cordas colectoras, de seguir a presencia de larvas de mexillón que permitan asegurar mellor o período de disposición desas cordas ou artefactos colectores e, por outro lado, non deixar de traballar na produción, digamos, artificial de mexilla a través de hatcheries. Dende a Xunta emprazaron os profesionais do sector a seguir a colaborar co persoal técnico da Administración para compartir coñecementos e poñelos ao servizo da mellora da produción que garanta o futuro dun dos sectores claves da economía galega. E máis asuntos, pequeno indicio de esperanza para a veciñanza de Barro afectada pola orde de desafiuzamento tras a reunión coa Sareb. Segundo explican os veciños, o banco está disposto a negociar o prezo das vivendas para unha posible venda. Os afectados pola de agora non se fían, xa que advirten de que esas promesas, se non están escritas, non valen nada.
As protestas e as manifestacións dos veciños de Barro afectados por 2 horas de desafuizamento comezan a dar seus froitos. Finalmente a Sareb accedeu a reunirse con eles. O encontro tivo lugar este martes no Concello xunto con representantes de Hipogest. O banco comprometeuse a negociar a venda das vivendas e dos baixos, pero aínda así os veciños non se fían. Bueno, pensamos en primeiro lugar que é moi triste que tuveramos que chegar a todo isto para que despois de 2 anos se sentaran a falar con nós. Porque durante 2 anos nós intentamos por todos os medios comunicarnos con eles nunca nos coitaron, co cal é triste que tenemos que chegar a isto, pero bueno, despois desto sentímonos un pouco máis aliviados, pero cunha certa prudencia, porque, bueno, mentras non haya papeles non vamos a fiarnos. A empresa continúa sen recoñecer que os afectados levan anos residindo nesas vivendas, pero polo menos pedironlles disculpas. Para eles é un paso adiante. No, eles non recoñecen eso, eles recoñecen que a xustiza non nos dou a razón. O que pasa que non tamén lle rebatimos porque temos varios procesos abertos que sí que podemos ter a razón. Co cal, eles en plan de xudgado non recoñecen que se equivocaron ni nada. O único que recoñecen é que fixeron mal en non falar con nos antes. A Sareb comprometeuse a enviar un perito para valorar as vivendas e facerlles unha oferta de venda. Por según eles, agora van nos mandar un perito entre unha semana para valorar os pisos, que non entendemos, porque os pisos, cando saliron a subasta, eles puxeronlle un precio, non se habían valorado, cousa que sí tiñan que estar valoradas. Entonces, o que van facer agora é valorar os pisos por dentro, porque nunca entraron aos nosos inmuebles, e despois sentarse a falar cunha oferta. A veciñanza teme que a oferta sexa máis alta do normal, pero no caso de que iso aconteza, advirten que continuarán a vía xudicial. Claro, pero nós tamén temos unha opción, temos ahora mismo tamén no xudgado unha opción de retrato polo precio que compraron eles, entonces eles tamén o saben que se nos poñen unha oferta moi alta, vamos a seguir polo xudgado e podemos ganar esa sentencia. A veciñanza agradece o apoio recibido por numerosos veciños e partidos políticos de toda a contorna, entre eles o Concello de Barro e a subdelegación do Goberno, e lamentan que a Xunta non se puxese en contacto con eles. Tamén advirten que mentres os acordos non estean por escrito, continuarán movilizándose. A seguinte manifestación terá lugar o venres ás 8 da tarde. E comezan os traballos de demolición do parque de maquinaria e da imprenta provincial da Deputación de Pontevedra. A actuación forma parte dun proxecto de recuperación ambiental da Xunqueira de Alba que conta cun orzamento de 4,5 millóns de euros. A desmontaxe das pérgolas do aparcadoiro dá o tiro de saída ás obras de demolición da imprenta provincial e do parque de maquinaria. Trátase do primeiro paso para a recuperación ambiental da Xunqueira de Alba. Quero comentar que recuperar a Xunqueira de Alba, que é un espacio natural que pertence ao dominio marítimo terrestre afectado pola Lei de Costas, trátase dun dos grandes compromisos do Goberno provincial coa cidade de Pontevedra, que se enmarca ademais na aposta do Goberno provincial polo respeto ao medio ambiente e a recuperación de espacios ecolóxicos que nunca deberon ser ocupados. As instalacións do parque de maquinaria trasladaránse ao polígono de Barro. Precisamente alí a Deputación de Pontevedra ofrece á Xunta de Galicia unha parcela para acoller o equipamento anexo que o Goberno autonómico ten ao parque. Pero cando menos polo de momento continuará na Xunqueira. Non son máis que disculpas que se marchan, non se marchan, ou que sexa, a última condición que puxeron foi que se ofreceran terreos, pois están ofrecidos terreos nas condicións que pediron, exactamente, que dicir que pedían sobre 4.000 metros urbanizados con agua e demais. Pois ofreceronse os 4.000 metros no polígono de Barro, o sea, ao lado onde vai ir o parque de maquinaria, e iso hai xa uns meses, non sabe, non contesta. Non? O proxecto de demolición e de recuperación da Xunqueira conta cun orzamento de 4,4 millóns de euros. Despois de liberar o terreo, realizarase un saneamento da zona. Comenzaremos coa preparación de firmes e pavimentos para a formación dun novo sendero peonil que comunicará coa senda fluvial existente, continuarase coa dotación de iluminación pública e mobiliario urbano e os traballos finalizarán coa plantación de cobertura vegetal. A demolición destes edificios ten un prazo de execución de entre 2 e 3 meses. A intención é seguir os principios da economía circular, aproveitando todo o que poida ser reutilizado, como o peche perimetral ou as pérgolas. Tamén se fará unha poxa pública con parte do equipamento.
Saiban tamén que o Partido Socialista, a través da súa parlamentaria Noa Díaz, presentou unha batería de iniciativas para reclamarlle á Xunta que inicie antes do verán a licitación do proxecto do novo Centro de Saúde de Noia. A deputada socialista critica o feito de que o goberno galego aínda non dera ningún paso significativo no proxecto, logo de telo asinado pasado mes de outubro, e malia que xa dispón dos terreos cedidos polo Concello para facelo. Para a socialista, compre iniciar a construción do novo edificio do Centro de Saúde Noiés coa menor demora posible, xa que se trata dun servizo de referencia na comarca que atende a milleiros de persoas de concellos limítrofes. Segundo di, o actual edificio do ambulatorio presenta innumerables problemas, non só conxunturais e de espazo, senón tamén de tipo estrutural, entre os que se atopan a falta de accesibilidade. O Entroido pontevedrés volve con toda a súa forza. Deste ano é a primeira edición sen restricións, así que a programación vai chegar a rúas, prazas e locais de ocio de toda a cidade. Logo da publicidade, facemos un repaso pola programación. Continuamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. O programa A Administración Preto de Ti do Goberno Central chegou hoxe ao Concello de Meis. Uns 25 veciños participaron nunha xornada na que coñeceron como facer trámites online coa Administración sen necesidade de desplazarse. Este programa busca axudar as persoas que viven no rural para manexarse nas novas tecnoloxías e evitar ter que facer desplazamentos ás grandes cidades cando teñan a necesidade de facer calquera trámite. O Goberno de España puxo en marcha hai uns meses o programa Administración Preto de Ti, unhas xornadas que se realizan en todos os concellos inferiores a 8.000 habitantes para ensinarlles como realizar trámites online coa Administración. O programa chegou este mércores ao Concello de Meis. Certo que hai certa temor a utilizar a administración electrónica porque, sobre todo, xente dunha determinada idade que accederon ao mundo digital repentinamente, trátase de familiarizalos, non só de facilitarlles a súa relación coa administración, sino tamén de mostrarlle que é unha cuestión sinxela, doada, e que van a ver enseguida os efectos positivos. O programa ensínalles a realizar diferentes trámites online, evitando así que se desplacen a vilas próximas como Vigo, Pontevedra ou Vilagarcía. As sedes electrónicas que hai dentro da administración e como poden eles acceder a esas sedes electrónicas. Facilítanlles un certificado electrónico o máis sinxelo posible para familiarizarlles e, sobre todo, para darlles e para que recoñezan e vexan a facilidade que teñen a partir de contar co certificado electrónico de comunicarse coa Administración Xeral do Estado e de alguma maneira evitar que se podan producir desplazamentos que son innecesarios. No caso do Concello de Meis, este mércores participaron 25 persoas. A pesar de ser un municipio ben comunicado, estas xornadas axudan a moita xente maior e que reside no rural. E, bueno, sabedes que tuvo moita repercusión, que hubo moita xente que, bueno, pues que se interesou, non, por aprender a manexar pues esa carpeta cidadá, e a verdade é que teño que dar as gracias ao Goberno de España por implicarse sobre todo con unha zona rural como é Meis e como son a maioría das zonas rurais, non, con unha poboación dispersa, envellecida, e que estas persoas sepan facer trámites básicos pues a través da administración electrónica é fundamental. O programa está preto de chegar ao seu final no Concello de Pontevedra. Na nosa contorna quedan pendentes os municipios de Ribadumia, A Illa e Pontecesures. En Boiro, o Concello disporá de 111.000 euros no marco do post social da Deputación da Coruña. O Executivo local propón destinar boa parte destes fondos a paliar os efectos da suba dos carburantes e o reforzo das axudas ás familias vulnerables. Os 111.000 euros destinados a Boiro no marco do post social da Deputación da Coruña permitirán incrementar o gasto extraordinario e a tramitación urxente de prestacións sociais para persoas vulnerables. O Executivo propón destinar unha partida de 20.000 euros ao reforzo do persoal técnico de servizos sociais e outro tanto ao programa de respiro familiar. A partida de respiro familiar a que destinamos 18.152 euros é a partida que o ano pasado máis solicitudes tuvemos ao respecto, ¿no? Permitir ás familias con persoas dependentes ao seu cargo, persoas con diversidade funcional ou discapacidade, permitirlles a familias ter un respiro familiar semanalmente ou mensualmente para poder permitirlles facer tamén ás familias, aos cuidadores e cuidadoras, o seu ocio, o seu traballo e as súas tarefas
cotiás, non? Incrementarase en 6.000 euros a partida de emerxencia social e destinaránse preto de 11.000 a adquisición de camas articuladas e equipamento asistencial que se cederán para o seu uso a familias que as precisen. 10.000 euros para a adquisición de novas axudas técnicas. O ano pasado adquirimos 5 novas grúas que están en diferentes fogares, chegamos a un total de 37 axudas técnicas. Cando falo de axudas técnicas refírome a camas articuladas, colchóns antiescaras, grúas, todo equipamento que axuda ás familias a cuidar das persoas dependentes, e en este caso pretendemos adquirir con esos 10.000 euros novas camas articuladas. As camas articuladas son caras, teñen un coste elevado e a día de hoxe é o que máis solicitan os veciños e as familias. O resto do post social destinarase a contribuir aos gastos enerxéticos de familias vulnerables e ao desenvolvemento dos programas de servizos sociais. E o PSDG estreará este venres na Pobra o documental Prestige 20 anos despois, realizado polo propio Gabinete de Comunicación do partido. Será nun acto no Teatro Elma a partir das 7:30 da tarde. Logo da proxección abrirase un debate no que participarán algúns dos protagonistas que viviron en primeira persoa aquela catástrofe. Despois de facer a súa estrea oficial en Muxía e uns meses coincidindo co 20 aniversario da catástrofe do Prestige, o PSDG presentará este vindeiro venres na Pobra o documental Prestige 20 anos despois, realizado polo propio Gabinete de Comunicación do partido. Será nun acto ás 7:30 da tarde no Teatro Elma. Creemos que a historia que hai que contar, que non se pode permitir que se olvide, hai que facer unha memoria colectiva coas cousas importantes e para máis con este que foi un momento moi importante, eu creo que a nivel xa de todo o país, pero sobre todo para as galegas e galegos. Trátase dun documental de aproximadamente 40 minutos de duración, estruturado en 3 bloques. No primeiro descríbese a catástrofe e a forma en que se xestionou. Reconstruir unha historia moi compartida por todos, pero ao mesmo tempo intercalando protagonistas que o viviron en primeira persoa e que o sufriron, non? Por tanto, eu creo que ten unha parte emotiva e moi de verdad, non? No que se conta nel neso, non? Despois, por facer unha pequena alusión á estructura do documental, é un documental relativamente breve, non? Dura 40 minutos, e un documental que se estructura, digamos, en 3 grandes bloques, non? Un bloque que describe a catástrofe en sí e a forma en que se xestionou, unha forma, eu penso que xa coincidiríamos todos en dicilo polo menos nos seus primeiros momentos, unha forma bastante trapalleira, non? A continuación abórdase a reacción social e a vaga de solidariedade que xerou, e por último as leccións que a catástrofe nos deixou. Tras a proxección desenvolverase unha charla coloquio na que intervirán varios dos protagonistas do vídeo, como é o caso do expatrón maior da Pobra, Manuel Maneiro, ou a bateeira e presidenta da Asociación Mulleres Salgadas, Dolores Gómez, entre outros. A intención do partido é presentar o documental noutras vilas da Ría de Arousa. Unha vez rematadas estas presentacións, publicarase na propia canle de YouTube do PSDG. E máis cousas, Gealsa ven de acadar a certificación Xestión Residuo Cero co nivel de xestión excelente para a súa sociedade Conservas Rianxeira. Esta certificación garante que a firma boirense dispón dun sistema de control e seguimento dos residuos que xera para garantir a súa efectiva valoración e non telo que enviar a un vertedoiro para a súa eliminación. Este novo aval garante tamén a responsabilidade e o compromiso de Gealsa coa sostibilidade e o cuidado do medio ambiente. De forma interna, a certificación Xestión Residuo Cero favorece tamén a optimización de procesos e o desenvolvemento de sistemas na diminución de custos sobre a xestión dos residuos e contribúe á obtención de beneficios pola súa reciclaxe ou reutilización. E o Concello de Ribeira prolongará medio mes máis a campaña Ama Ribeira, co obxectivo de seguir apoiando o comercio e a hostalería local. Dende o Concello indican que aquelas persoas que non consumiron aínda o 100% os seus bonos de desconto teñan aínda a oportunidade de facelo. Será ata o martes 28 deste mes de febreiro. Habilitarase a opción de utilizar estes bonos QR nos máis de 140 establecementos que se aderiron á campaña lanzada por segundo ano consecutivo no pasado mes de decembro, logo do éxito acadado na primeira edición, que propiciou, segundo fontes municipais, un volume de negocio superior ao 1.200.000 euros.
Isabel Soler recolleu o premio do concurso de ideas convocado polo Concello da Pobra para homenaxear as víctimas de violencia de xénero. A artista pobrense elaborará unha escultura que representa a unha muller liberándose desta lacra. Instalarase nun espazo público fronte ao mar. Esta escultura, que representa unha muller liberándose, avanzando cara ao mar, lembrará as vítimas da violencia de xénero na Pobra. A súa autora, Isabel Soler, resultou gañadora do concurso de ideas convocado polo Concello para render homenaxe ás mulleres que sufriron maltrato. Está plantexada desde un punto de vista positivo, digamos, desde a esperanza. A idea da muller saindo desa plancha metálica de aceiro, a de salir dese papel da denuncia, do papel do xulgado, do papel da sociedade, da cultura na que está encasillada. Entonces, a idea de que non sale a calquera lado, sale a auga, unha auga en movimento. As pezas que ten diante son representación de olas. Ese auga é unha auga renovadora. E non solamente vai a renovar a ela, porque nós nos estamos reflectindo na mesma peza, tanto no mar como na plancha, máis na chica. A autora disporá dun ano para executar a obra en gran tamaño que se emprazará nun espazo público aínda por determinar. O único certo é que será preto do mar. Todavía temos por decidir a ubicación exacta, pero creo que a autora está de acordo con nós, bastante claro que ten que ser preto do mar, en algún sitio preto do mar, e ela, o faremos, por suposto, de acordo co seu criterio e que teña esa función, a de sensibilizar non só da violencia que se nos ha pasada, sino, eu creo que é unha figura que evoca un pouco a esperanza de que isto deixe de ser un problema a curto prazo, esperemos. Ademais do premio de 3.000 euros, a gañadora recibirá unha dotación máxima de 9.000 para a execución da escultura. O Concello entregou tamén un diploma á segunda clasificada, a Columba Bello, quen agradeceu a oportunidade que supoñen estas iniciativas para trasladar a arte á rúa con fins pedagóxicos. Que a temática foi moi sensible. Foi un proxecto feito con moitísimo cariño. Nos parece transmitir que nos parece moi importante que as esculturas, a arte que este na calle, que forme parte da sociedade, que teña unha labor pedagóxica. E Boiro inaugurará este vindeiro sábado unha exposición permanente sobre a memoria histórica no municipio. O acto, organizado polo Concello en colaboración coa Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, terá lugar ás 12 da mañá na Praza de Cima de Vila, a carón do edificio da antiga Casa Consistorial. Este vindeiro sábado, Boiro saldará unha débeda pendente coa memoria histórica do municipio. Farao coa inauguración dunha exposición permanente formada por 4 paneis que recollen a información das 22 persoas represaliadas en Boiro, moitas das cales xa foron homenaxeadas no Monumento dos Mártires situado na Rotonda de Cima de Vila. O resultado de todo este patrimonio inmaterial de memoria histórica do noso Concello, se vai a ver reflectido nunha exposición de carácter permanente, accesible a todo o mundo e que calquera persoa poderá coñecer de primeira man todo este traballo recopilado en tantos anos. O lugar da exposición permanente vai a ser na zona do antigo Concello, o coñecido como Cuartel Vello, porque creemos que tamén ten un significado importante no relacionado coa memoria histórica do noso Concello. Os textos que acompañan esta mostra están escritos por Xosé Deira e buscan ser un recoñecemento e un homenaxe para todos aqueles que foron represaliados. Un reconocimento que merecen todos aqueles que nos precederon na vida política de Boiro e que de unha forma cruel foron non só apartados dos seus cargos, sino asesinados. Os que van a aparecer aí non é xente que morreu na guerra, sino que é xente, persoas que participaron na política activa de Boiro e que deron a súa vida polas súas ideas. Dende a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, que colabora coa iniciativa, agradeceron o esforzo e o compromiso do Concello en recuperar a memoria histórica do pobo. Unha política pública de memoria de compromiso, de dignidade de recuperación da memoria, feito por unha institución municipal. Nós sempre nos poñemos na parte das vítimas, non sabedes o que significa. Nesas 40 familias de Boiro,
A hora 22, decía Pepe Beira, tamén sei que dentro de pouco, vou facer un pouco de spoiler, tedes unha iniciativa moi bonita en Santiago, que a presentaredes, pero que significa nas casas, que viviron estes longa ditadura, ver reconocido no espacio público, ver significados. Cando fales coas vítimas, contancho en pequeno ámbito, non? O que significa para eles. Dende o Concello convídase a toda a veciñanza, non só da localidade, senón tamén de toda a comarca, a participar neste acto, que terá lugar o sábado ás 12 da mañá, na praza de Cima de Vila, a carón do antigo Concello. Por certo que a Pobra inaugura este sábado a escultura da memoria histórica, será nun acto ás 6 da tarde nos Xardíns Valle Inclán, o que asistirá o propio autor Manuel Teira. A obra evoca o pobo ameazado por bestas e reprimido por unha forza negra que representa o fascismo. Pois que imos ter como participantes pois ao propio escultor, creador da obra, que é Manuel Teira. Imos contar tamén pois coa participación do alcalde do Concello, Xosé Luís Piñeiro, e co propio concelleiro da memoria histórica. Todo isto, pois, este acto pois vaise ver amenizado, pois acompañado cunha actuación musical que será unha grata sorpresa para os ali presentes. Estás homenaxando a xente que foi vítima directa, porque hubo vítima, o sea, que mataron, pero tamén aquí na Pobra hubo xente que estuvo en campo de concentración e xente que despois deso, aínda a súa vida, sobre todo mulleres e os fillos de represaliados, pois tuveron que sufrir todo o peso do fascismo. E entón, é que a min me suxire eso, fixadevos a parte negra, no, que significa o peso que estás aí aguantando 40 anos, e a Galiza que, lóxicamente, como decía Saber, hai que dignificala, porque durante moito tempo estuvo calada. Durante moito tempo as familias non podían falar. Aínda hoxe hai a persoas que lle resulta unha lembranza bastante dura. E cambiamos de asunto, Entroido Pontevedrés volve con toda a súa forza. Deste ano é a primeira edición sen restriccións, así que a programación chegará a rúas, prazas e locais de ocio de toda a cidade. O inicio das festas será o 17 de febreiro. Farase coa tradicional recepción do alcalde o rei do Entroido, Urco, e coa lectura do pregón da agrupación Os do Pino. O sábado celebrarase o desfile, que este ano conta cunha novidade. Repartiránse un total de 8 premios para as 8 comparsas participantes. O cambio foi acordado coas propias comparsas e aínda que a contía total será a mesma, múdase o reparto para que todas reciban algunha axuda económica. Xa o luns 20 o Rabachol esporase na recreación da botica de Perfecto Feijó. Pola noite celebrarase a primeira semifinal do 31º concurso de Murgas. A segunda eliminatoria será o mércores e a gran final celebrarase o xoves. Tampouco falta na programación a Noite Pirata o martes, a mostra da Pardoia o venres e o enterro do Rabachol, que se celebrará o sábado para despedir o Entroido Pontevedrés. Outra das novidades desta edición será o mediodía do sábado na Praza da Verdura. As Murgas PTV, os do Val do Lérez, Equipo Ja e Murga do Naveiro protagonizarán unha sesión vermú. Xa temos por aquí a Luís Arosa e o novo candidato do Partido Socialista á alcaldía da Illa. Imos a publicidade e a volta, tempo de entrevista. Pois aquí seguimos nas novas do día, imos xa coa entrevista de hoxe. Hoxe visítanos Luís Arosa, que é o novo candidato do Partido Socialista á alcaldía da Illa de Arousa. Que tal? Moi boa noite. Moi boa noite, Dani. Benvido a Canal Rías Baixas. Bueno, que tal leva iso de ser o candidato do Partido Socialista? Ben, levase moi ben. Nada, estes días con bastante traballo, pero ben. Bueno, cando xurdiu a posibilidade de suceder a Carlos Iglesias, tivo vostede algunha dúbida de dar ese paso á fronte ou non? Isto comezou fai como uns meses atrás, cando Carlos dixo que daba un paso atrás, que prefería que viñera outra persona para o posto. A executiva local do partido puxose a buscar, plantexáronmo, nada, aquí estamos. Como recibiu vostede esa noticia, esa decisión de Carlos Iglesias de que non quería optar a un terceiro mandato?
A ver, con Carlos levo 8 anos como concelleiro, pasamos momentos moi duros como foi o da pandemia, que non é un cariño que se lle ten a Carlos, que xa é directamente un amigo ahora mismo. A ver, Carlos Iglesias, desde logo é pouco habitual a decisión que tomou, un alcalde con maioría absoluta, ademais un alcalde bastante novo, ten pouco máis de 40 e poucos anos, é pouco habitual que nesa situación favorable se abandone a política. Non sei se, por exemplo, vostede entende esa decisión ou cando ya comunicou lle custou entendelo? No, a ver, el xa había unha temporada que xa dende o principio xa dixo que eran 8 anos, que el quería estar 8 anos de alcalde, foi unha decisión que, bueno, que tomou el, personal, dende o partido se aceptou, en principio, tomámolo con toda a humildade posible, foi cando se procurou a búsqueda de outro candidato. Supoño que esa experiencia da que falaba vostede agora, eses 8 anos xa ao carón de Carlos Iglesias no goberno, vai ser a base para expoñer o proxecto que agora vostede pretende liderar na Illa de Arousa, non? A ver, levamos 8 anos, eu como concelleiro, Carlos como alcalde, levamos 8 anos peleando por moitísimas infraestructuras, como ahora mesmo estamos levando a cabo, como é a Avenida da Ponte, a Praza do Regueiro, unha praza neurálxica onde se fai todas as festas do pueblo, se fan ali, ahora mesmo están en obras, pero bueno, non fai falta ir a obras tan grandes como esas, como pode ser ao mellor obras máis modestas, como poden ser arreglos de calles, asfaltados, ou mesmo en servicios sociales o aumento das partidas ou de outro tipo de medidas que se levaron a cabo durante estes 8 anos. Bueno, dende a segregación de Vilanova no ano 97, na illa sempre gobernou o Partido Socialista. Como vai tentar vostede trasladar aos veciños que este non é un proxecto esgotado despois de tantos anos no poder, senón que se está renovando agora con vostede á fronte? Está máis que claro, porque levamos 26 anos que levamos, son 26 anos de concello, 26 anos levamos gobernando o Partido Socialista, levamos 3 alcaldes diferentes, outros concellos non poden dicir o mismo, que levan o mismo alcalde cos mesmos anos ou máis. Estamos renovando cada cierto tempo, veo ahora mesmo, xa digo, son o terceiro candidato que opta a ser alcalde da Illa de Arousa polo mesmo partido. Espero que tamén a xente, eu veño con moitísima ilusión, con moitísimas ganas, eu xa che digo, levo 8 anos no Concello, a xente sabe perfectamente, ou creo que sabe perfectamente como son, que vamos seguir traballando a reo para que as infraestructuras e todo o que merece este pobo se vai a levar a cabo e seguir traballando a reo. Bueno, agora mesmo, como digo, o Partido Socialista ten maioría absoluta na Illa de Arousa. Cree vostede que este cambio de candidato pode axudar precisamente a manter esa maioría absoluta, ou preocupalle, non sei en que medida ese cambio pois pode supoñer unha perda de apoios, máis aínda cos movementos que se poden producir, que coñeceremos próximamente no Partido Popular ou no Bloque Nacionalista Galego? O pobo vai ser soberano o día 28 de maio e decidir a quen vai ser o próximo alcalde. Eu preséntome para volver a conseguir outra vez a maioría e seguir traballando polo pobo da Arousa. Leva vostede, como decimos, 8 anos no goberno con Carlos Iglesias. Desta etapa, xa nos comentaba agora algunhas infraestructuras que se están a mellorar na Arousa, pero de que proxecto ou proxecto se sente máis orgulloso? Proxecto, pois mira, voulle dicir así unha cousa personal, que non sei, que me pareceu moi positiva. É unha tontería para o Concello, non foi moito gasto, pero sí que foi para os veciños, sí que lle foi un momento bastante que lle cambiou a vida radicalmente. E foi un pequeno bombeo que se fixo no Barnal. Xa che digo, é unha cousa que é moi pequeniña, pero que esas 4 vivendas ahora mesmo teñen o seu saneamento que antes non tiñan. Síntome bastante orgulloso desa infraestructura que se fixo, pero xa che digo, é unha pequeniña cousa de tantas outras. Por exemplo, nas Laxes, as Laxes eran a zona das casas baratas das Laxes, era unha zona que estaba dos anos 60, estaba moi degradada coas súas problemáticas.
hubo un programa de Diputación donde se invirtieron aí 500.000 euros e ahora mesmo ese barrio cambiou, pero 100%. Outro barrio no que se actuou e no que está moi, no que tamén se cambiou moito a filosofía do pobo foi arriba nas Casas Baratas do Monte. Eso tamén se fixo con outras obras, cambiar toda esa zona que tamén estaba moi degradada por outro barrio máis humano, por chamar de unha maneira, máis accesible a todo o mundo. Outra obra das que me sinto moi orgulloso ahora mesmo é a Avenida Castelao, que vai ser unha obra, vai cambiar o que é o casco urbano, pero ao 100%, vai ser unha cousa espectacular como vai quedar. Decía a presidenta da Diputación que vai parecer Manhattan. Eu creo que se queda corta, pero bueno. Moitos deses proxectos precisamente está detrás ou apoiando eses proxectos a Deputación de Pontevedra. Pode dicirse que a Illa de Arousa estivo ben coidada, ben mimada por parte do Goberno provincial, non? Non temos queixa ningunha, non podemos tela. A ver, co seu plan Concellos, que foi unha fonte de financiación enorme, non só para a Illa de Arousa, senón para calquera concello da provincia de Pontevedra. Nós, lógicamente, o que nos toca, fomos repartindo en obras, en servicios sociales, en contratación de personal. En principio, estamos moi orgullosos. Unha das cousas bastante máis donde máis incidencia foi Diputación foi nas casas modernistas. Casas modernistas é 1,5 millón de euros, no que Diputación casi financiou o 80%, se mal non recordo. Que o Concello era imposible, se tuvera que facer o Concello era inasumible. Satisfeitos coa Deputación, non sei se tan satisfeitos, por exemplo, co Goberno da Xunta, como é a relación do Executivo local co Goberno galego? En principio, nós temos unha nosa filosofía de, con todas as administracións, ter a cordialidade máxima posible. Pero cree que se está portando ben a Xunta coa illa? Non. Nestes momentos a Xunta de Galicia é moi fácil comparalo con Diputación, que é unha administración con moitísimo menos presuposto que a Xunta de Galicia. Xunta de Galicia, eu non sei o que pretende marginando ao pueblo da Illa de Arousa, nunca entenderemos e nunca entenderei. Outro día veu a presidenta de Portos e xa nos veu dicindo que Portos só se dedica a financiar obras en portos en sí, en puertos, zonas que teñen uso portuario, eso mesmo, pero despois temos o exemplo de concellos máis próximos a nós que se teñen que facer un parking subterráneo non teñen problema ningún, fan concursos de ideas, fan todo o que faga posible para que ese concello si teña ese tipo de infraestructuras. Outro día, cando nos visitou a presidenta de Portos, mínimo que lle pedíamos era que lle dera unha lavada de cara a ese paseo mínimo. Despois xa falaríamos de obras con máis envergadura, pero mínimo ese paseo marítimo que necesita é un lavado de cara con a máquina a presión, algo. A resposta da presidenta foi que el paseo non está tan mal e non se resbala. Bueno, agora lle pregunto por esa polémica que houve en torno ao paseo do Cantiño, pero tirando polo asunto da Xunta, tiñamos outro día a visita do delegado da Xunta en Pontevedra, precisamente Illa de Arousa, naquel destacaba que nos últimos anos investiron no Concello uns 600.000 euros, o que ven a contradicir o que, por exemplo, está dicindo agora vostede que a Xunta está esquecéndose da Illa de Arousa. Entón non sei se este dato vostedes tiveron xa ocasión de analizalo, de ver ata onde chega ese investimento da Xunta. Sorprendeunos e moito. Cando vimos a nota de prensa ao día seguinte, sorprendeunos, porque dixemos, ostras, xa solo contando os cartos que eles, os importes que eles sacan a nota de prensa, que son 200.000 euros de fondos que non lle queda outro remedio que darllos aos concellos, porque eso xa está delimitado por lei. Despois sacaba o coche da policía local, máis quitaba o tema do balizamento das dunas, non dá o importe de 600.000 euros. Por eso non sei se contan os outros 25 anos atrás, menos os 4 anos do bipartito, que aí sí que hubo moitísimo investimento, como foi o Porto do Xufre ou a carretera de acceso ao Porto do Xufre,
a nós non nos dan as contas. Empezamos a contar e non dan as contas. Bueno, pois se parece agora sí que afondamos un poquinho máis na cuestión do paseo do Cantiño. O día no que se producía esa visita da presidenta de Portos, de Susana Lenguas, podía verse nesa visita que, bueno, o seu malestar, o malestar de Luis Arosa coas declaracións da presidenta e tamén coa actitude que ela amosaba nesa visita a esa zona que, como xa contamos aquí nas novas do día, pois está tendo problemas porque parte dese paseo estáse afundindo. Claro, vostede enfrontouse, podemos dicir públicamente, coa presidenta de Portos polo estado no que se atopa esa zona. Non sei se cree que este tipo de enfrontamentos ao final poden ser contraproducentes en vez de tentar chegar a unha solución, a un entendemento entre as administracións afectadas. A presidenta de Portos veu xa nunha actitud que non era adecuada dunha presidenta, neste caso de Portos. Por eso a miña atitude tamén no momento, porque anteriormente a ter o diálogo en cámaras, hubo un diálogo que é o que che comentaba antes, que foi de explicarlle que o paseo non está ben, non está en unhas condicións óptimas para pasar nin pasear a xente. É o único que dixo a presidenta foi que o paseo non está tan mal e non se resbala, cando se vía claramente que o paseo estábamos detrás dunhas obras, que o mar se estaba comendo todo ese paseo, pero que xa non foi aí nese sitio só, fai un par de anos foi un poquinho máis uns metros máis para lá. Non entendemos a actitude de Portos en ese caso. Bueno, a presidenta nesa visita, a presidenta de Portos dicía que eles non teñen constancia dese proxecto de rehabilitación integral de toda esa zona, que incluiría ademais un aparcadoiro subterráneo, un proxecto que o Concello, segundo lle lembraba vostede a Susana Lenguas, xa remitiran vostedes a Portos no ano 2009. Ela, aquel día nesa visita, amosaba a súa sorpresa e dicía que ela e Portos, que non teñen constancia de nada diso. Non sei se xa co paso destes días, destas semanas, dende esa visita ata hoxe, houbo ocasión de volver a falar con Portos e de tentar un poquinho aclarar como está ese proxecto. Coméntoche, eu cando vou a un barrio porque hai un problema, entérome primeiro de que pasa nese barrio para saber xa a poder ser ir cunha solución ou polo menos saber a problemática dese barrio. Neste caso, o presidente de Portos veu sin saber, creo que directamente, nin onde quedaba a Illa de Arousa. Eu creo que directamente non sabía onde quedaba Arousa. Veu ao Porto sin saber absolutamente nada. Hai un proxecto do 2007 e outro do 2010 que xa se remiteu a Portos naquele momento. E máis, hai unha noticia dun periódico de tirada nacional, ademais, na que fala de que o anterior presidente de Portos iba a incluir no plan de usos do Porto a construción dun parque subterráneo tanto aí, no Cantiño, como na Praza do Regueiro. Se a presidenta de Portos ven á illa, como che dixen antes, sin saber o que a problemática que teñen neste caso a Arousa, eu vou ser sincero, non lle teño culpa. Eu xa che digo, cando vou a calquera barrio, calquera zona da Arousa, eu vou xa sabendo a problemática que hai, e se non a sei, pois entérome antes do que pasa. Bueno, ademais destes problemas con Portos, houve tamén un pequeno problema con Costa xa nestes días, nestes momentos, pola retirada desa pasarela na zona do Naval por parte do Concello, porque dicían que eses traballos, decía Costa, eses traballos non estaban autorizados. Non sei se eses traballos, a pesar de non contar con esa autorización, están continuando nestes momentos, e se xa ese tema quedou resolto con Costas. Ese está ahora mismo xa resolto. Foi un malentendido entre Costas e Concello. Esa pasarela estaba ahora mismo nun momento, estaba bastante mal, podía cair en calquera momento, e o que fixo dentro do Concello foi, chamamos a Costas, dixémoslle, mira, temos este problema, vamos a retirar a pasarela, dixéronos adiante. Que pasou despois? Pasaron por ali os técnicos, viron que estábamos retirando a pasarela. O que faláramos con un técnico non sabía outro técnico, por eso che digo que foi un malentendido, que ahora mesmo durante esta semana chegará o permiso ao Concello, e a idea é que chegue xa o permiso para a retirada, mas para o proxecto que lle mandamos para esa zona.
Bueno, pois se parece falamos tamén de outros asuntos que marcaron a actualidade a política municipal na illa nos últimos meses. En este último mandato, por exemplo, o Concello presentou unha alegación ao anteproxecto de lei de ordenación do litoral. Vostedes reclaman que se atenda a singularidade do que ven sendo o único municipio insular de Galicia. Esas demandas que vostedes poñen en riba da mesa, en que se traducirían sobre o terreo? A idea de traducir a singularidade da Illa de Arousa marcase en que, por exemplo, na zona de vas a Carreirón, do Con do Sol, que é a zona do Con do Sol, toda a estrada das Aceñas, hai unha parte que é a parte que está mirando a mar, esa non solicitamos, lógicamente, tampouco o noso plan urbanístico é restrictivo en eso, o 70% da Illa de Arousa está protexida. O que non entendemos é en zonas como esas, na parte das Aceñas, nesa parte máis para cara arriba do mar, non se poida desarrollar. Ademais, son terrenos de veciños, non son terrenos nin para especular, nin nada polo estilo, son terrenos de veciños que queren facer as súas vivendas unifamiliares, que xa lle digo, o plan urbanístico ademais xa é restrictivo en sí, porque xa é en baixo dous pisos e baixo coberta, non é máis nada, non é tipo Benidorm, pois chamar dunha maneira que torres de 20 pisos de... Non, xa o plan urbanístico é restrictivo xa por sí e lógicamente nós o que queremos é que os veciños nos queden na Arousa, porque somos da Arousa e queremos vivir na Arousa. O que o Concello pretende é eso, que poder desarrollar esas bolsas de terra que están aí, que ahora mismo non se poden desarrollar. Bueno, outro problema que ten tamén a Illa de Arousa agora que fala de cuestións de urbanismo, de vivenda, son precisamente os prezos das vivendas, que supoño que a moita xente, por exemplo, da nosa quinta, resultaralle cando menos complicado poder mercar unha vivenda na illa. Non sei se sobre isto o Concello pode facer algo, polo menos petar na porta de algunha outra administración para que tamén se atenda esta singularidade que afecta a illa, aínda que tampouco é alle a outros moitos concellos. Non, esta problemática ainda en varios concellos, sobre todo moi turísticos como é neste caso a Arousa. Unha das problemáticas bastante importantes é esa. Nós ahora mismo temos, vouche dar unha exclusiva, unha das cousas que tiñamos pensado levar no programa electoral. O Concello ten unhas parcelas bastante grandes nestes nos desarrollos das áreas de reparto, en dúas, a poder ser, vamos a facer, a petar na porta do Instituto Galego da Vivenda, que poidan desarrollarse aí unhas vivendas sociales para os veciños. Bueno, pois quedamos atentos tamén a coñecer máis detalles desa proposta que levarán vostedes no programa electoral. O cambio climático, tamén as medidas ambientais tiveron un peso destacado neste último mandato no goberno da illa. Nesta liña, que queda por facer, que outras medidas compre implementar en materia de protección medioambiental? A ver, ahora mismo queda moito por facer, moitísimo por facer. Ahora mismo, por parte da Concellería de Medio Ambiente, xa se levou a cabo unha comunidade enerxética, na que en principio eran 12 vivendas, mellor dito, ahora mesmo xa tuvaron que parar porque xa son 20 moitas e xa dixeron mi madriño, isto xa non é que se nos este indo dar máis, senón que está moi ben, sabes, están encantados na Concellería porque é moitísima xente que está interesada en eso. Despois, outras zonas como fixamos os composteiros comunitarios, que xa lle digo, na Concellería de Medio Ambiente se están levando a cabo, están reducindo o que son as toneladas de lixo que se está levando a Sogama, co seu aforro económico que se ten, porque son toneladas menos que ten que pagar o Concello, en definitiva os veciños. Vallado de dunas, como foron ahora na área secada, que estaban tendo unha presión, sobre todo no verán, bastante potente, e o outro tipo de vallado de dunas como foi no Sendeiro Azul, que o Sendeiro Azul vai dende o Vao hasta Carreirón. Aí tamén hai moitos metros de valado a propósito para eso, para que a presión dos visitantes que sigan disfrutando das playas, pero que se protexa
neste caso as dunas. Agora que fala desa presión que exercen os que visitamos a illa de Arousa, din vostedes que dende o Partido Socialista se quere apostar por un turismo afastado das masificacións, pero en moitos días do verán non hai máis que achegarse ata a illa para ver que precisamente se atopa masificada, se atopa con moitísima xente que acode ás súas praias a desfrutar do concello. Como queren, polo tanto, mudar este modelo turístico para frear o que podemos dicir, entre comiñas, invasión que sofren os veciños no verán? Nós o que buscamos é un turismo sostible. Dende o concello que se busca é iso, que a masificación, o problema que temos, que ten a Arousa, é que ten a entrada e a salida é a mesma. Non temos, como outros concellos, que poden destinar outro tipo de camiños para poder salir os vehículos. Neste caso é o mesmo punto. A nosa idea é eso, seguir non permitindo o tráfico rodado dos vehículos como se fixo na área secada, como se fixo na praia de Riazón, no Agillón, e outras zonas como Gradín. En Espiñeiro tamén se limitou o aparcamento de coches, porque en referente xa ao anterior, que tamén medioambientalmente estaban tamén destrozando as playas. Había playas como a Praia das Salinas na que se estaban metendo os coches. En algún momento tiñamos visto algún coche ali, hubo que meterlle nalgúnas entradas que nin ahora non sabemos nin como se colan os coches por ali, hubo que meterlle algún obstáculo para que non se siga metendo. Outras zonas, como foi en Gradín, os coches iban directamente hasta a playa, destrozándoa literalmente. Entre que os coches destrozaban e despois as mareas vivas a levaban á playa, estaban a destrozando. Unha das medidas que se fixo foi esa. Máis que nada eso, evitar que a xente pode disfrutar igual da illa, pero coas súas restriccións. Non sei se o problema é que evidentemente temos unha vía de acceso, non sei se en algún momento chegaron a estudar dende o Concello, pois non sei, autobuses lanzadeira quizáis dende Vilanova, de negociar co Concello de Vilanova que se habiliten uns espazos para deixar ali os vehículos, despois que sexa ese traslado, como digo, autobuses lanzadeira quizáis cara a illa. Non sei se sobre isto se falou en algún momento algo. Unha das cousas que me fixetes ahora recordastes foi o Parque Isosoio do Bau. O Parque Isosoio do Bau está previsto para iso. A idea é que a xente aparque aí, poidan aparcar aí, se despracen ou en bicicleta, ou a idea é, estábamos estudando a tema de poñer un autobús lanzadera para que ou ir hasta a praia da Area Secada e faga outro recorrido así polas praias. Esa é unha das ideas que ainda temos. Está aí ainda verde, pero que sí que é unha das ideas que temos previsto lanzar. Bueno, por para ir rematando xa, que tal está funcionando ese ximnasio municipal, porque polo que vemos polas redes sociais vostede está encantado con ese proxecto, non? Sí, a verdade que estou moi orgulloso dese gimnasio. Costou traballo quitar adiante por bastantes motivos, nas máquinas que viñeron mal, outras máquinas que non viñeron, non eran as que se ofertaron. Bueno, hubo aí algún lío cas empresas que suministraron o gimnasio, pero bueno, despois deste tempo sí que se pudo disfrutar, e ahora mismo, xa che digo, estamos encantados porque é unha pasada acollida que está tendo o gimnasio. Onte ainda, bueno, eu son usuario dese gimnasio, onte ainda preguntándolle ali aos traballadores, dicíanme, Luís, estamos nos 212, e dixo mi má. Vai a ver que... Están en forma os veciños da Arousa, polo tanto. Non, ademais estamos moi contentos, porque ademais si son 200 personas que temos ahora no gimnasio, despois estuvamos botando contas e dixemos, despois temos 20 personas que ali no gimnasio fan pilates, aparte de outras actividades. Despois, nas outras, tanto no multiusos como no pabellón do IES, tamén se está facendo gimnasia ou outro tipo de actividades, pois tranquilamente estamos sobre as 400 personas que neste pueblo, un pueblo de 5.000 personas, está facendo
Deporte, estamos, xe digo, eu, por exemplo, estou encantado. Pois nada, Luis Arosa, candidato do Partido Socialista a Alcaldía da Illa de Arousa, graciñas por estar hoxe connosco aquí nas Novas. A ti, Dani. Pois nada, seguimos marcando novas citas, novas entrevistas na nosa axenda. O vindeiro luns imos ter por aquí polas Novas a Juan Fajardo, candidato de Esquerda Unida Vila García en Común. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.